Son Domingo Amado, representando a Astilleros Amado. Esa son a parte de generación construindo barcos. Construímos barcos de madeira, de batea, de pesca, hasta 20 metros, 22 metros. Fixemos tamén unha réplica da carabela Santa María, que agora está en Filipinas, navegou daqui hasta as Filipinas. Bordo dunha carabela chamada a Galega. De feito, tiña 16 anos cando se fixo ese barco, era un rapaciño aínda. E, bueno, pois, de feito, este celeiro é o que máis barcos está construindo e construiu agora mesmo na actualidade. En madeira en fibra, agora tamén nos metemos na fibra porque a madeira foi en decadencia e houve que cambiarse a fibra adaptándose aos novos produtos, houve que facer moldes, que non había moldes. Nos mesmos os construímos, que somos carpinteiros e constructores navales, de pesca, de batea e incluso deportivo. Temos tamén a zona, a parte deportiva, de planeadoras, lanchas, que de feito, en planeadoras temos feitos a máis de 200 planeadoras. E, bueno, pois estamos aí no mercado, vamos traballando bastante ben, e sin novedade de momento.